A todas y a todos, para el Ateneo de Santiago, desde luego una gran satisfacción poder poner en marcha este ciclo sobre Carlos Velo, ese cineasta de referencia para todos los galegos, con una proyección internacional clara y que al mismo tiempo es una persona bastante desconocida, ¿no? Queremos que este ciclo sirva para visionar las producciones más interesantes de Carlos Velo y para reencontrarnos un poco con ese gran documentalista de la etapa de la República, pero al mismo tiempo con ese creador que fixo películas de tanta importancia como Torero o Pedro Páramo, que vamos a ver dentro del ciclo. Tamén para nós desde logo un honor que a Fundación Carlos Velo apoyara este ciclo e ademais posibilitara o visionado das películas, sin o cal sería moi difícil poderlas ver. E para iso temos con nós a presidenta da Fundación Carlos Velo, que é Carmen Leite. Carmen Leite é unha persona tamén coñecida, ela é senadora do Partido Popular desde o ano 2008, pero foi alcaldesa de Cartelle, que o pobo natal de Carlos Velo durante moitos anos. Ademais, eu definiría a Carmen Leite máis que como unha política conservadora, como unha política conversadora, porque ten unha gran capacidade de diálogo, unha personalidade totalmente aberta a todas as ideas, e que é realmente un gusto tela aquí. Ademais, Carmen Leite, como médico que chegou ao pobo de Cartelle, ten unha historia moi vinculada tamén ao proceso de declaración da Fundación, posto que foi desos médicos que, en vez de vivir na capital da provincia, quixo vivir no pobo onde iba a exercer, no que non había casas de alquiler. Ao final resultou que foi a familia Velo, que estaba en Venezuela, un irmán de Velo, o que lle cedeu a casa natal de Velo para que ela pudese residir no pobo onde iba a consultar os veciños, ¿no? Eu creo que de aí lle ven esa identificación con Carlos Velo, que a propia familia de Carlos Velo, e o que lle levou a poñer en valor a casa natal de Carlos Velo, que dentro de moi pouco tempo comenzará a súa obra de rehabilitación e que xa está sendo un centro nuclear para o que é a recuperación do patrimonio de Carlos Velo, do patrimonio cultural, posto que xa se están recibindo cantidad de material de México e dos sitios por donde él traballou como cineasta, ¿no? Eu creo que esta fundación pois vai a ser tamén moi importante para a recuperación da figura. E para abrir o ciclo, pensamos que sería moi oportuno abrilo con unha persona que ten investigado, estudiado a obra de Carlos Velo, e neste caso Fernando Redondo, que é profesor da Universidade de Santiago, xornalista formado na Universidade do País Vasco, que se fixo doutor en Santiago con unha tesis precisamente sobre o traballo de Carlos Velo como documentalista, tesis que tuve o honor de dirixir, aínda que todo o traballo foi de Fernando, posto que eu apenas intervín ante unha persona da súa madurez, ¿no? Pero realmente estamos ante unha dos investigadores que mellor coñece a obra de Carlos Velo e que será un placer poderlo escoitar. Por outra parte, el é presidente da Fundación Neira Villas e, ademais, pois, é unha persona que ten unha gran cantidad de publicacións relacionadas á investigación, prácticamente de todo o que é o cine, non? Desde o cine documental hasta o cine de creación, a paisaxe sonora no cine, é dicir, que ten unha obra investigadora amplísima como membro que é do Grupo de Estudios Audiovisuais da Universidade de Santiago. Damos a palabra primeiro a Carmen Leite e a continuación Fernando ten a palabra. Cando queira.
Bueno, boas tardes, noites a todos e a todas. Moitísimas gracias por estaros aquí. Teño que empezar agradecendo a José Ramón Pousa, que non o dixo, pero forma parte da Fundación Carlos Velo e patrono da Fundación tamén. Para nós unha honra telo por seus coñecementos sobre Carlos Velo e sobre todo tamén por seus coñecementos en canto a todo o que ten que ver co audiovisual, ca comunicación e ca súa propia persona, que os que estades aquí, como a maioría, a meirande parte coñecedelo, pois que vos vou decir eu de José Ramón, que é unha persona extraordinaria e que para nós é unha honra que forme parte da Fundación. Quero agradecer, por suposto, a Ateneo de que se fixera eco para facer este ciclo sobre Carlos Velo. Carlos Velo é unha persoa que, desgraciadamente, debido aquela longa noite de pedra que diría Celso Emilio Ferreiro, pois foi afastado de España, tivo que ir ao exilio como moitos outros, que acabou en México porque Lázaro Cárdenas, o presidente de México en aquel momento, pois acolleu, como todos ben sabedes os que estades aquí, a moitísimos exilados españoles. Bueno, Carlos Velo, Fernando falará máis porque é un gran experto, pero era un neno que naceu en Cartelle, era fillo do médico de Cartelle tamén, e bueno, como daquelas por nos pobres, el fixo a súa primeiros estudios ali, pero enseguida pues, foi a Ourense, ao Instituto Otero Pedrallo, e ali pois xa coñeceu a Risco e a outros profesores do Instituto Otero Pedrallo, que xa foron, digamos, os que sementaron nil ese sentimento leguista que xa non abandonaría, non? Fernando Redondo falará moito máis dil, por tanto, da súa biografía. De todas maneiras, falábamos antes José Ramón e Maiseu que temos, hai unha película que fixo a súa neta, gran amiga nosa, ahora acaba de estar un mes na miña casa, que vive en México, que fixo unha película, digamos, biográfica sobre o seu avó, que Vieiros, penso que é unha película, un documental, vamos, moi interesante de ver, moi amena ademais de ver, e que realmente, pois, di perfectamente, narra a historia de Carlos Velo, non? Que para moitísimos galegos e galegas é desconhecido. Entón, José Ramón xa vai facer que se poda colgar e ver, non? Sí, vamos a intentar que durante esta semana estamos ahora mismo facendo os contactos para que nos den permiso para que durante unha semana este colgada na páxina do Ateneo e que todo o mundo que asiste ao ciclo pois pode haber ese documental, que é moi complementario para entender a figura de Carlos Velo, que é unha figura realmente complexísima, non? Por a cantidad de facetas que ten, non? Bueno, sin máis, como o que vimos aquí a escoitar a Fernando, pois deixo vos con il que sea a persona que merece de verdade a pena escoitar. Vale, moitas gracias a todos. Adiós. Boa noite a todos e a todas. Moitas gracias, José Ramón, polas túas palabras. Bueno, gracias a José Ramón tamén estou hoxe aquí, que foi, como ben dixo, o director da miña tese de doutoramento, que me permitiu arrancar co estudio de Carlos Velo. De entrada, eu me sinto moi honrado e moi agradecido por ter sido invitado a dar esta charla hoxe aquí nos luns do Ateneo e por introducir esta semana do cine dedicado a Carlos Velo, no que tamén participa a Fundación, que desde logo está facendo un gran traballo para recuperar e reivindicar esta figura. Ademais, no día de hoxe, eu quixera ter tamén un recordo para Guillermo Escrigas, que foi o último director do Centro Galego de Artes da Imaxe, Filmoteca de Galicia, que soubemos hoxe do seu pasamento. Gostaríame, na miña humildade, pois, dedicarlle esta charla a Guillermo Escrigas. E para comezar, se lles parece, imos ver simplemente un par de minutos dunha película que non está no programa, unha película da época da República, de 1935, de Carlos Velo, por suposto, Castillos de Castilla, é un filme que se atopou fai uns poucos anos na Filmoteca de Berlín, por tanto está con unha voz de comentario en alemán, e só logo explicaremos un pouco por que as películas de Velo, algunhas delas, foron parar a Alemania.
É un destes filmes que nas que xa se demostra o talento de Carlos Velo no seu saber en canto á composición, a encadre, a luz e o movimento e o dinamismo que lle dá aos elementos arquitectónicos dos castelos. Simplemente imos ver un par de minutos deste filme, Castillos de Castilla. Festung vor Toledo wurde sie mit besonderer Erbitterung verteidigt. Escalona und San Servando wurden im Sturm genommen und siegreich zog die Ritterschaft König Alfons IV. In Toledo ein. Wir lesen in der Stadtchronik: Und er also befahl, einen Alcázar zu errichten, welcher heute da steht. Welcher heute noch steht. Inmitten eines Waldes von Eschen, Ulmen und Weiden liegt die Turmburg von Angues. Der schroffe Fels ragt hoch über das silberklare Band des Tajo-Stromes, der einst den quälenden Durst der oben belagerten Kastilianer auf harte Probe gestellt hat. Aquí, efectivamente, Carlos Velo era o médico, o fillo do médico de Cartelle, na provincia de Ourense. Despois de estudiar en Ourense, foise a Madrid a finais dos anos 20 do século pasado para estudar ali biología. Isto é importante porque a súa vocación cinematográfica arranca da súa vocación científica previa, non? Allí en Madrid, no laboratorio de entomología do Museo de Ciencias Naturais, que estaba dirixido por un gran científico da época, que era Cándido Bolívar, vai realizar en compañía dun colega seu, Guillermo Zúñiga, o que quedou para a historia como as primeiras mostras do cine científico en España. Logo, ao longo do século XX, Guillermo Zúñiga vai ser o principal exponente desta modalidade tan singular do cine científico en España. Ademais, por outra parte, a cuestión da entomoloxía, os seus estudios científicos, tamén teñen interese porque vai ser unha faceta que comparta co gran cineasta español do século XX, que é Luis Buñuel. Buñuel e Velo, de feito, van levar, en certa maneira, vidas paralelas e carreiras paralelas, con todas as distancias que compre establecer, pero vanse a topar en diferentes momentos das súas vidas, vanse a cruzar as súas carreiras, e vai haber unha certa influencia mutua, primeiro en Madrid e logo despois cando coincidan no exilio en México. En Madrid, Velo, e isto ten que ver tamén con como nace a súa vocación cinematográfica, vai exercer un notable activismo social e político, sobre todo a partir do cargo directivo que ostenta na FUE. A FUE era a Federación Universitaria Estudiantil, a organización sindical universitaria da época, que vai ter un gran protagonismo nestes anos 30, sobre todo na cuestión reformadora dos gobernos da República, concretamente en todo o que ten que ver ca reforma educativa. Neste sindicato vai a súa vez Velo a fundar o Cineclub FUE. O Cineclub que, como en tantas ocasións, en tantos cineastas, vai ser unha escola, unha aprendizaxe e unha maneira de acceder a filmes, a películas que non había forma de visionar noutros espazos. Ademais, neste Cineclub FUE, Carlos Velo, estamos, repito, a principios dos anos 30, xa rematada a carreira, coincide e vai a conhecer o seu gran colaborador destes anos, que é Fernando Gutiérrez Mantilla. Fernando Mantilla era xornalista,
era crítico de cine en Unión Radio, Unión Radio que, como saben, es antecedente de la actual Cadena SER. Mantilla va a ser, vaya a convertirse en no colaborador, no futuro colaborador de Bello, de Stesanos, figurando como codirector de moitas das súas películas e, sobre todo, como productor. Vai ser quen lle abra as portas na industria cinematográfica do Madrid republicano e vai, sobre todo, a exercer labores de producción nestas películas que farán estes anos. Bueno, simplemente esta introducción para ver de que maneira o activismo social e político a través da FUE a vocación científica son, en boa medida, os alizarces que explican a súa vocación cinematográfica e a maneira na que entra en contacto co cine e se fai director de cine. Completamente en contra que con Bello, as películas que vai facer no Madrid republicano supoñen, representan as primeiras mostras do cine español, as primeiras mostras no cine español dun documental entendido como unha modalidade fílmica cunha identidade propia. Empeza a ser o documental en España unha modalidade, un xénero cunha ollada e unha maneira de proceder específicas diferenciadas de outras modalidades, nomeadamente da ficción, por suposto. O documental xa non se limita con Bello a unha elemental estética de postal turística ou de panorámica ou de noticiario audiovisual ou cinematográfico. Xa ten unha consistencia, unha conformación estética e narrativa propia específica. Aquí, claro, é onde nos atopamos de novo, casi por primeira vez, con Buñuel. Porque Buñuel é o realizador de outro dos grandes títulos do cine documental da época, que é Las Urdes, Tierra sin Pan, de 1933. Que é un filme absolutamente único e singular, creo que non hai outro como él na historia do cine, e é unha película que contrasta e ao mesmo tempo se complementa moi ben ca serie de películas que fará Carlos Bello. Entón, axuda en certa maneira a explicar que significa Las Urdes e que significan as películas de Bello, por contraste. Porque Las Urdes, Tierra sin Pan, é unha película que ten certo carácter etnográfico, certamente, pero que, sobre todo, é unha película de denuncia social moi rotunda, ten unha importante impronta surrealista, que vai ser a impronta que terá Buñuel ao longo de toda a súa obra. Las Urdes ten, ou nos ofrece unha mirada moi ácida e moi corrosiva da sobre a realidade. Fronte a isto, a este tipo de documental, os filmes de Bello desta época, polo contrario, vanse caracterizar sobre todo pola sobriedade e a contención no estilo, na estética e nos propios temas que, como veremos, Carlos Bello non vai ter esa intención corrosiva nin ácida, sino que vai ter unha intención e un afán máis didáctico e máis de divulgación cultural. Ademais, non hai que perder de vista que estamos nos anos 30, que son os anos da consolidación definitiva do xénero documental a nivel internacional. Isto explícase en boa medida polo contexto histórico no que estamos. Recordemos que son os anos da depresión económica posteriores ao crack do 29. Estamos nos anos da auxe dos totalitarismos que nos van a conducir á Guerra Mundial, previo paso pola Guerra Civil Española tamén. E aquí o cine vai participar de todo isto, vai dar conta do que ocorre e mesmo vai intentar intervir e achegar solución. Unha pretensión esta de intervir, de dar conta, de deixar constancia dunha situación complexa, esta situación na que colabora decisivamente outro elemento que ten que ver co propio cine, que é a plena implantación do cine sonoro. Porque a súa vez o cine sonoro propicia o que finalmente se considera como documental canónico, é dicir, a forma dominante aínda a día de hoxe que se manifesta nunha modalidade moi concreta, pero como digo, é a dominante, que é o documental expositivo. O documental expositivo que vai ser o que practique o propio Bello, e incluso Las Urdes, Tierra sin Pan tamén se adscribe a esta modalidade. O documental expositivo non é outra cousa que ese tipo de documental cunha voz narradora, o que comúnmente coñecemos como voz en off ou voz de comentario, unha voz que guía o espectador sobre as imaxes que están tomadas directamente da realidade.
Por certo, que este é o registro audiovisual que nace e se consolida neste momento e que se segue empregando mayoritariamente a día de hoxe. Segue sendo o modelo que sigue o documental televisivo e mesmo a información televisiva segue esta mesma forma de proceder. Son tamén, por tanto, tamén os anos da República, por suposto. A República, a Segunda República, que a Quevedo, como dixemos, manifesta un compromiso nidio dende a militancia política, no seu caso, dende o ámbito da universidade. A Segunda República, como saben, é unha época de gran transcendencia histórica, está considerada a primeira democracia española, como así titulou o seu libro o historiador Stanley Payne, la primeira democracia española, así se titula, ou como titulou tamén outro libro, un libriño moi, moi suxestivo, un volume coas crónicas daquel momento que escribiu o xornalista ruso Mikhail Koltsov. Koltsov era un correspondente do diario Pravda, que estivo en España durante a República, durante a Guerra Civil, logo faría tamén funcións de comisario político, bueno, unha vida moi azarosa, como tantos outros, foi víctima das purgas estalinistas cando volveu á Unión Soviética. En todo caso, La Primavera Española é o título deste libro, coas súas crónicas sobre a España Republicana, é un libro con un título moi suxestivo, onde recolle as súas experiencias de reporteiro na época. E, sobre todo, recolle ese ambiente da nacente república con todo o entusiasmo que despertara nun principio. Esa ilusión por un tempo novo, que é un tempo regenerador no político e no social, reformador no económico, e moi rico no cultural. Lembremos sobre isto último que estamos, xa avanzada, pero estamos na chamada Idade de Plata da cultura española, como así lle chamou, ou así o denominou, o historiador da literatura José Carlos Mainer. Todo isto para comprender o Madrid republicano que se atopou Belo e do que participou. Belo mergullouse plenamente neste ambiente, neste mundo cultural que se atopou no Madrid dos anos 30. Participou, por exemplo, fundamentalmente, como dixen en primeiro lugar, a través do seu activismo universitario, e en xeral participou no eido educativo, en principio. Porque Belo vai a participar na primeira das misións pedagóxicas. Recórdolles que as misións pedagóxicas foron postas en marcha polo goberno da República para levar a cultura aos lugares máis afastados da España rural da época. Belo estivo na primeira destas misións, no pobo segoviano de Aillón, onde vai acompañado do que xa citamos fai un momento, Guillermo Zúñiga, con quen tiña feito aquelas primeiras experiencias de cine científico a través... O que fixeron foi filmar unha colmea intentando averiguar ou estudiar de que maneira se comunicaban as abellas. Esa era a idea. E ese foi tamén, por certo, o tema da tese de doutoramento do propio Belo. Total, que efectivamente foi a Aillón, primeira misión pedagóxica, acompañado do seu colega, Guillermo Zúñiga, e acompañado doutro científico que a mí me gusta sempre mencionar, bastante esquecido a día de hoxe, pero polo que puiden indagar unha gran importancia, que se chamaba Enrique Rioja. Enrique Rioja Lobianco era catedrático de Bioloxía Aplicada á Educación na Facultade de Filosofía e Letras da Universidade de Madrid. Está considerado un dos docentes e investigadores que naquela altura tiñan reivindicado e tiñan usado o cine con un uso ou con un afán educativo. Facía un uso educativo do cine, este home, Enrique Rioja. Pois tendo de pano de fondo este contexto, Belo vai realizar aquí unha serie de filmes documentais ao longo dos anos 30, unha serie de filmes que si os vemos e os facemos unha lectura mínimamente atenta, pois podemos comprobar como acompañan, en certa maneira, o devir, o fluir histórico destes anos. Son filmes atentos á sociedade do seu tempo, dispostos a representar esa realidade, que, ademais, son películas que abandonan o experimentalismo propio do cine anterior, que viña dos anos 20, dos anos 10, e que van a avanzar cara a unha maior intención social. Ligado con isto último, o cine de Belo... Isto creo que é interesante tamén telo en conta, non? O cine de Belo conecta cas principais correntes cinematográficas internacionais desta época. Aquí non vou a determe polo miúdo nestas películas, porque, bueno, non é un programa que se van a proxectar, van a ter a súa propia presentación a cargo de experimentados especialistas na obra de Belo tamén, ao longo desta semana. Simplemente
una pequeña mención, un pequeño esbozo de cada una de ellas. La primera sería La ciudad y el campo, de 1934. Esta película fue encargada por la Administración, concretamente por la Dirección General de Ganadería e Industrias Pecuarias, de aquella integrada en el Ministerio de Fomento. Es un filme muy curioso que muestra el funcionamiento de una moderna granja avícola, con esa intención divulgativa y promotora de los necesarios avances en la agricultura, teniendo en cuenta que la reforma agraria y la modernización del campo era uno de los grandes esfuerzos, uno de los grandes temas, una de las grandes cuestiones que la Administración Republicana pretendía llevar a cabo. Hay un crítico de esta época, un crítico muy importante, ya no solo en los años 30, sino luego, durante el franquismo, va a ser el principal, uno de los más importantes críticos de cine de la época, que es Luis Gómez Mesa. Luis Gómez Mesa escribe un libriño, en el año 35, un libro también de un título muy sugestivo, El mundo sin fronteras del cinema educativo. En este libro menciónase a Bello, y dice ahí que este filme en concreto, este filme La ciudad y el campo, este filme de Bello y Mantilla, sería un dos muy escasos casos de cine educativo que se están a llevar a cabo en estos años en España. Junto con otra experiencia muy interesante, que son las películas que hacía el Servicio Central de Cinematografía Agrícola, que fuera creada en el Ministerio de Agricultura en 1933, que también, por supuesto, tiene que ver, obviamente, con ese afán didáctico y que está, hay que entenderla en el contexto de la reforma educativa y sobre todo la reforma agraria que los gobiernos de época intentaron llevar a cabo. Sobre La ciudad y el campo, Bello ten reconocido en varias entrevistas la influencia recibida de filmes como La línea general. La línea general es como se llamó en España una película de Sergei Eisenstein de 1929, también conocida con el título de Lo viejo y lo nuevo. Esto tengo su interés porque el cine soviético, los años 20 y 30, era una referencia fundamental para cualquiera persona que quisiera dedicarse al cine. El cine soviético en estos años era admirado e imitado en todo el mundo. Por cuestiones, por ejemplo, que todo el mundo imitaba, ¿no? Que todo el mundo admiraba, como el tratamiento de los primeros planos, los famosos contrapicados que enfatizaban la figura humana o mostrarla de abajo cara arriba, la llamada montaje dialéctica que otorgaba dinamismo, expresividad a las imágenes. Bueno, son solo algunos ejemplos del pulo estético y narrativo que acabó el cine soviético de estos años y que causó admiración en todo el mundo. Las películas soviéticas, está claro, también siempre fueron controvertidas en un aspecto temático y no era doado acceder a ellas, tampoco en España, ni siquiera en los años de la República, ainda que un poco más fácil, ¿no? Incluso en estos años, en los años anteriores, la manera de acceder al cine soviético era fundamentalmente a través de los cineclubes. Por ejemplo, el propio cineclub FUE, que fundara Bello, o otros los que también acudían. Sobre La ciudad y el campo, simplemente mencionar que remata de una manera muy, muy singular, muy significativa. Después de mostrar las ventajas los avances tecnológicos en las explotaciones agrícolas, aparece, figura un plano general de un edificio muy conocido de Madrid, el edificio de la Glorieta de Atocha, donde siempre estivo, y sigue estando, el Ministerio de Agricultura. Que de aquella, en los años 30, ocupaba a su vez, ahí estaba el Ministerio de Fomento, que fuera o que efectivamente también encargara esta película, La ciudad y el campo. La ciudad y el campo, en definitiva, es una especie de síntesis de dos das arelas, dos afans de época, que era la reforma agraria y la reforma educativa. En 1935 va a hacer Bello, también de nuevo en colaboración con Mantilla, Almadrabas, una película que filma en Andalucía, no Golfo de Cádiz, en Barbate. En este caso ya va a contar con respaldo de Cifesa, que vaya a distribuir el filme y vaya a proyectar luego como material de complemento a sus grandes éxitos de la época. Tengan en cuenta que Cifesa era la principal productora cinematográfica de la República, a que hizo las películas más populares y de más éxito comercial, como Nobleza Baturra o Morena Clara o otras, ¿no? Y entonces, Almadrabas, repito, tengo interés de que vaya acompañando estos títulos, ¿no? Y eso, pues, queiras que no, dalle un atractivo, cuando menos permite que llegue a mucho público, ¿no?
Almadraba é un filme moi interesante, terán ocasión de velo aquí, por moitas razóns. Interesante polo afán expositivo e didáctico que demostra, polo interés que mostra polo mundo do traballo e dos traballadores, por como reflicte, como representa as tarefas da pesca, a pesca do atún en Barbate, no Golfo de Cádiz, en como representa o tratamento industrial posterior nas fábricas. Interesa tamén por esa fascinación que temos aí, sobre todo nesta segunda parte da industria, a fascinación polo que daquela se chamaba o maquinismo, esa fascinación polos automatismos, o maquinismo, o traballo fabril, que causaba sensación na época e que era que viña xa do cine experimental anterior e que se mantiña neste cine actual, neste cine dos 30, neste cine xa máis volcado cara ao social, pero que mantiña esa condición desa sorpresa, esa fan por mostrar o traballo nas fábricas e todo isto que se chamaba daquela o maquinismo, ¿no? En Almadrabas tamén hai unha secuencia final, tamén remata de unha maneira moi, moi singular, igual que a Cidade e o Campo, porque remata cunha saída das obreiras da fábrica, o cual apunta, claro está, a Lumière, aos irmáns Lumière. E sobre todo esta dedicación, este plano da saída das obreiras da fábrica, poderíamos analizar, poderíamos interpretar en certa medida, en certa maneira, que supoñen a representación da clase obreira como a primeira destinataria das reformas que se pretendían levar a cabo. Tratábase de poñer en destaque, de destacar e de aparecer de maneira salientable pois este grupo social o que en definitiva iba a referir as reformas sobre as que o propio Belo facía as súas películas, ¿no? No caso de Almadrabas, o referente cinematográfico habría que buscalo nun dos grandes títulos do documental da época, que é Homes de Arán, de Robert Flaherty. Flaherty é un dos fundadores, un dos pais fundadores do cine documental. E a influencia ou a conexión que existe con esta película atopámola sobre todo no segmento de Almadrabas que recolle os labores de pesca con almadraba, unha técnica moi, moi propia desa zona para a pesca do atún. É unha secuencia moi intensa desde o punto de vista dramático, moi épica, que efectivamente conecta ou se relaciona con certos fragmentos de Homes de Arán, a película de Flaherty. Ademais, Almadrabas está claro que conecta moi ben co mundo do traballo, que é un dos eixes fundamentais do que os historiadores deron en chamar documental internacional, que é unha denominación que empeza a circular nestes anos, ¿no? Falar de documental internacional, moitos deles centrados no mundo do traballo e dos traballadores. E que, obviamente, estamos, como dixen fai un momento, en anos de crise económica, que obliga a ocuparse destas cuestións, deixando en segundo lugar o experimentalismo propio das vanguardas que viñan de atrás e que empezan a abandonarse. Isto non é, por suposto, específico do cine, tamén se pode ver na literatura, non? Que empezamos a abandonar un pouco a experimentación, a innovación, empezamos a centrarnos máis en cuestións sociais, máis inmediatas, máis do tempo que lhes toca vivir aos artistas, sexan literatos, sexan cineastas. Entón, neste sentido, podemos de novo ver que relación ten Belo con todo ese mundo, con todo ese cine. Cal era ese cine o que Belo conectaba? Pois, por exemplo, esta evolución da que lhes estou falando, que vai das vanguardas cara ao compromiso social, vai no experimentar un cineasta fundamental da época, que é o holandés Joris Ivens. Joris Ivens, despois de filmes como Chuvia ou A Ponte, que son efectivamente filmes de vanguarda, logo fará películas como Sinfonía Industrial, Terras Novas, Canto de Heróis, que fará na Unión Soviética, Borinage, sobre unha folga mineira en Bélxica, e, en fin, na Guerra Civil Española vai a realizar Spanish Earth, sobre a loita antifascista, Spanish Earth, con guión, por certo, de Hemingway. Sobre este tipo de cine, habría que falar, por exemplo, no caso dos Estados Unidos. Tamén hai aquí un cine documental moi interesante, ao mellor pouco coñecido. Por exemplo, o grupo fílmico Frontier Films, que se dedicou a recoller o malestar social e as penurias económicas derivadas da Gran Depresión. Tamén, en Estados Unidos, habría que mencionar a un director chamado Pierre Lawrence, que fixo películas ou que puxo a súa cámara ao servicio das políticas, das medidas do New Deal de Roosevelt. En fin, hai outro director, un director brasileño chamado Alberto Cavalcanti, que tamén experimenta a mesma evolución. Fai
una película en Francia titulada Nada máis que as horas, que é unha especie de sinfonía urbana que estaba moi de moda nos anos 20, facer películas sobre cidades, como, como Sinfonía de la Gran Ciudad, a película que fixo Walter Ruhlmann sobre Berlín, e Cavalcanti fixo unha do mesmo tipo, pero sobre París, que era esta, Nada máis que as horas. Pero inmediatamente vai abandonar esta liña e vaise pasar tamén ao cine de compromiso social e vaise integrar e vai empezar a colaborar cun dos movimentos máis importantes destes anos, o grupo documentalista británico que lideraba o sociólogo escocés John Grierson. Grierson é outro dos pais fundadores do documental, xunto con Flaherty. Con Grierson e o seu filme Drifters, fíxense que Drifters é unha película sobre a pesca do arenque en Gran Bretaña, pois con Drifters tense comparado al Madrava, xa que os dous títulos enaltecen a ética do traballo e manteñen un semellante estilo dramático e tamén con esa mesma intensidade ética. Son ademais dúas mostras deste documental expositivo do que falamos hai un momento, dúas mostras deste afán didáctico e divulgador que se impón agora como modelo dominante do documental. Por tanto, o cine de velo, como estamos vendo, cínguese, únese claramente a todos estes cineastas, a estes movimentos que están na vanguarda do documental, na vanguarda tomado en outro sentido da palabra. É dicir, o documental máis adiantado desta época era o documental didáctico, divulgativo e, sobre todo, social. En fin, en velo, en certa medida, tamén asistimos a esta deriva do experimental cara ao social, porque sabemos que en 1935 filma unha película hoxe lamentablemente perdida que é Infinitos. Perdida, ou a mí me gusta máis ben dicir ilocalizada, que a esperanza de que algún día apareza, que todo pode ser. Bueno, Infinitos, sabemos dela por noticias da prensa, por crónicas, por críticas, todas bastante, que alouban bastante, que acaban moito. En Infinitos atopamos, polo que sabemos, que non o pudamos ver, atopamos unha confluencia de ciencia e vanguarda. De novo temos aí esas orixes na ciencia, non? Ciencia e vanguarda que se pon aí en relación, por exemplo, os microorganismos visibles ao microscopio en relación coas constelacións do espazo exterior. Neste caso, o referente de unión de ciencia e vanguarda é outro importante cineasta francés chamado Jean Painlevé, que está considerado o iniciador do cine científico a nivel mundial. O que en España fixo Guillermo Zúñiga a nivel mundial sería Jean Painlevé. As películas de Jean Painlevé eran coñecidas en España nestes anos. Foron divulgadas sobre todo a través dos cineclubes, outra vez, que eran a porta de entrada ao cine internacional, non? Onde se formaban os cineastas, empezando polo propio Velo. E o propio Buñuel tamén se iniciou nos cineclubes. As películas de Painlevé, en concreto, foron divulgadas a través do cineclube máis importante da época en Madrid, que era o Cineclube Español, posto en marcha pola revista La Gaceta Literaria, que dirixía Ernesto Jiménez Caballero, e que Velo coñecía este cineclube, sabemos que asistía ás súas proxeccións. Unha película clave para todos nós nesta época é Galicia. Galicia, película que xa vai realizar en solitario, sen a compañía de Mantilla, vai a filmar no verán e no outono de 1935. Segundo as fontes que se consulten, hai un pouco un baile de títulos aquí, porque ás veces figura co título de Saudade, outras veces aparece o título de Finisterre, pero, bueno, podémonos fiar dunha entrevista que atopamos na revista Arte Fotográfico. En 1977, nunha entrevista desta revista, o operador desta película, o director de fotografía, Cecilio Paniagua, afirma que Finisterre sería unha segunda película que se fixo a partir dos descartes da primeira, dos descartes de Galicia. Finisterre sería outra desas películas que están aí no limbo, non ilocalizada. O certo é que Galicia ten unha vida moi azarosa, empezando polas súas orixes. Esta película, non só no inicio, vai ser víctima dunha serie de avatares relativos á súa realización e á súa circulación posterior. Avatares que continúan ata moi recentemente. Pensemos que a Guerra Civil sorprende a Velo cando o filme Galicia está en pleno proceso de postproducción. Está ainda pendente de rematar a incorporación do son. Velo, vendose obrigado a fuxir, despois de varias peripecias que van levar de un lado para outro, acaba en Marrocos facendo unha película, dirixindo unha película, paradoxalmente un filme de propaganda franquista, que é Romancero Marroquí, do que falaremos brevemente despois.
E o seu antigo socio, Fernando Gutiérrez Mantilla, vaise apropiar do material filmado de Galicia. E vaille dotar do que non tiña, de sonido, dunha voz de comentario. Só que unha voz de comentario totalmente diferente da prevista desde un inicio, porque vai ser unha voz de comentario posta ao servicio da propaganda de guerra, vale? Neste caso, ao servicio da causa republicana. Da distribución desta película, que se vai distribuir, efectivamente, se vai exhibir, polo que sabemos, na España en guerra, da distribución faise cargo unha entidade chamada Film Popular, que é unha entidade cinematográfica vinculada ao Partido Comunista. Sabemos que Mantilla militaba no Partido Comunista. Finalmente, esta película vai ser premiada, leva un premio na Exposición Internacional de París de 1937. Un xurado do que formaba parte Luis Buñuel, aquí aparece outra vez Buñuel, e formaba parte tamén outro intelectual clave da época, que era Max Au, o novelista e dramaturgo Max Au. Por certo, que Max Au e Fernando Mantilla colaboraron os dous noutra película clave da época, que é Sierra de Teruel. Sierra de Teruel é unha película da Guerra Civil filmada por André Malraux a partir dunha novela que ele mesmo escribiu, de L'Espoir. Malraux, o escritor novelista, transitoriamente cineasta, fixo esta película, Sierra de Teruel, que é unha película única tamén na historia do cine, moi importante. Malraux, polo que sabemos, tamén estivo nas brigadas internacionais, participou na Guerra Española, escribiu a novela e fixo a película, casi todo en simultáneo. A película Sierra de Teruel puido rematala en Francia cando xa a Guerra Civil rematara. No programa cinematográfico do pabellón español naquela Exposición Internacional de París figuran outros títulos de velo. Isto tamén é interesante ver, comprobar que circulación tiveron, onde se puderon ver e con que intención, ¿no? Entón, na Exposición Internacional de París ali estaba representada a España Republicana. A España Republicana presentouse na exposición do ano 37 ca intención de buscar apoios na escena internacional á guerra, os apoios internacionais que tanto lle faltaron, en definitiva, ¿no? Entón, a súa presencia, repito, era unha cuestión propagandística, claramente, ¿no? A programación cinematográfica do pabellón español tiña esa intención. En esa programación había varias películas de Carlos Velo. Estaba Felipe II y el Escorial, estaba Almadrabas, Castillos de Castilla, que vimos aquí un fragmento, e estaba outra película titulada España Leal en Armas, que se atribúe a Luis Buñuel. Por tanto, os filmes de Velo forman parte da programación cultural do pabellón e están, como sabemos, a carón, formando parte dunha programación cultural onde se presenta, como moitos de ustedes saberán, nada máis e nada menos que o Guernica de Picasso, que foi un encargo para este evento e que se deu a coñecer aquí. Sobre Galicia, habría moito que dicir, vou contar simplemente un par de cousas máis. Algunhas das imaxes de Velo desta película van a integrarse, van a pasar a formar parte dos minutos iniciais doutra película, dun chamado filme de compilación soviético, unha película chamada Hispanilla, de Esfil Shub, de 1939. Esta película, Hispanilla, está toda ela elaborada con material filmado por outros. Esfil Shub non filmou nada, simplemente recolleu esas imaxes e as montou, e deulle forma definitiva. Toda esta película, como digo, está elaborada con material alleo, procede sobre todo de noticiarios soviéticos da época, sobre todo de imaxes registradas por un famoso camarógrafo que estivo en España durante a guerra, un camarógrafo soviético chamado Roman Carmen. E, por suposto, a película arranca con imaxes que con toda seguridade estaban no Galicia de Velo. En Hispanilla arranca con esas imaxes de Carlos Velo. Isto xa o advertía unha historiadora chamada Clara López Rubio na revista Secuencias, unha revista de historia do cine, no ano 95, falando de Hispanilla, di literalmente: todo este material sobre Galicia, no solo las imágenes, sino también el material sonoro, procede muy probablemente de un documental, ahora desaparecido, sobre esta región, rodado antes de la Guerra Civil Española por Carlos Velo. Ben é certo que a película non estaba desaparecida, como diría a historiadora, mas ben carecíase dunha copia dignamente restaurada.
Unha primeira restauración de Galicia vais a cometer no ano 2001. Por certo, ano no que fixemos a tese. Presentamos a tese sobre velo. No ano 2001 fais unha primeira restauración do Galicia de velo a partir dunha copia que trae el, que atrae no ano 85 as xornadas de cine e vídeo do Carballiño. Esa copia que trae no ano 85 o Carballiño dera ya a súa vez no ano 67 Cecilio Paniagua, que xa mencionamos antes, que foi o director de fotografía e que logo foi un dos grandes directores de fotografía do cine español, Cecilio Paniagua. Bueno, a peripecia do Galicia de Carlos Velo é moi complexa, é moi longa de contar. Eu vou aquí a destacar unhas manifestacións do propio Velo con motivo da súa presenza nesas xornadas de cine e vídeo do ano 85. Dirá Carlos Velo: quería ver cartelles sobre a pantalla, reproducir as xentes da miña infancia, da miña terra, os labregos, os pescadores, os homes que traballan. Temos aquí efectivamente o mundo do traballo que inza as imaxes do movimento documental internacional, como xa dixemos, dende Flaherty a Jory Stevens, o cine do New Deal en Estados Unidos, o grupo británico de John Grierson. Pero sobre todo interesa destacar este quería ver cartelles sobre a pantalla, porque comparece aquí un concepto complexo, nuclear, pero creo que moi interesante para comprender que significa, que representa Velo nestes anos. Aquí aparece o concepto da modernidade, é dicir, como Carlos Velo inscribe o seu traballo cinematográfico en todo o que significa o documental como forma nova de representar e mesmo de reconstruir a realidade. Galicia como país, entendía Velo, que tiña tamén que contar ca súa propia representación no cinema. Esa era a súa intención. Sobre o concepto de modernidade aplicado ao documental en Carlos Velo, hai que aclarar, por un lado, que, claro, estamos nun momento, nestes anos 30, no que a cultura galega se está abrindo a modernidade, na pintura, na ensaística, na filoloxía, pero non no cine. O cine quedaba como fora deste movimento innovador, non? Como xa, isto xa o destacaron outros historiadores, como Miguel Anxo Fernández ou como Xosé Nogueira. O cine, que era o arte da modernidade por excelencia, e que, como digo, non despertou especial interese na intelectualidade galega da época. Agás certas excepcións. Agás o caso de xente moi nova, universitarios, por certo, casi todos eles, como o propio Velo, ou como outros dous cineastas destes anos, que son Antonio Román ou José Suárez. De todos os xeitos, en Galicia tamén está a participación de Rafael Dieste, que supervisou o guión do Galicia de Carlos Velo. Lembremos que Dieste era, tamén estes anos, un participante destacado das misións pedagóxicas que mencionamos antes. No Galicia tamén temos a participación de nada menos que Castelao, nos dibuxos que serven de fondo aos títulos de crédito. Probablemente Castelao incorporase a este proxecto grazas á mediación de Joaquín Lorenzo, que a súa vez era amigo e coñecido de Velo desde os anos de Ourense, do Instituto de Ourense. Tamén colaboran no Galicia de Carlos Velo Martínez Torner e Bali Gai polos seus coñecementos do folclore e da música popular. Por outro lado, falando de modernidade, hai unha dimensión, se cabe, ainda máis fonda deste concepto que atopamos nos filmes de Velo. Suxerida de novo esta dimensión por ese quería ver cartelle na pantalla. Que significa ou que significaba ver cartelle na pantalla? Pois varias cousas que poden parecer moi elementais e se cadra non o son tanto. Ver cartelle na pantalla significa a sorpresa de ver e recoñecer o que xa nos resulta familiar. Isto é un punto de conexión, por exemplo, co traballo dos irmáns Lumière, así comeza o cine. A sorpresa e a fascinación de ver iso que xa coñecemos na realidade, velo representado na pantalla. Significa tamén o mundo que se ofrece aos ollos da cámara e, por tanto, se ofrece ao espectador, o acceso ao mundo a través da pantalla por parte do espectador. O mundo visto na pantalla que, ademais, permite viaxar no tempo e no espazo. O cine permite, non sei isto, en definitiva, unha viaxe no tempo e no espazo. Unha especie de estar e non estar simultáneos. Un sociólogo, Anthony Giddens, falando de modernidade, utiliza un concepto que a mí me resultou curioso. Utiliza o termo desancoraxe para explicar esta separación, precisamente, esta separación entre espazo e tempo que comporta a modernidade.
es que el cine ofrece de manera tan clara y tan rotunda esta separación entre tiempo y espacio. En definitiva, a capacidade de contemplar o mundo, e o mundo propio, no caso de Cartelle, dende fora, contemplar algo dende fora, non? O que permite contemplar desde unha distancia, a distancia do espectador, esa separación respecto do propio mundo que se contempla e que permite, nos permite analizar e pensar sobre o que estamos contemplando. A distancia que permite a reflexión, a análise, iso era o que entendo, o que Carlos Velo intentaba facer, non? Este ver Cartelle na pantalla tamén conecta a súa vez con outro texto fundador do concepto de modernidade. Hai un ensaio breve, moi coñecido por moitos historiadores, considerado un pouco a cerna do que se chama modernidade, un texto breve de Baudelaire, titulado, un ensaio titulado O pintor da vida moderna. Neste texto Baudelaire plantea o problema estético que se resume nunha ecuación, unha ecuación conformada por elementos tamén aparentemente contradictorios, pero finalmente complementarios. Para Baudelaire, a modernidade consiste en extraer o eterno do transitorio, porque na modernidade confluen o armónico, o eterno, o poético, o inmutable, conflúe co inmanente, o fugaz e o transitorio. En fin, nos preguntaremos, que ten que ver todo isto coas imaxes dos labregos de Cartelle no Galicia de Carlos Velo? Pois entendo que Carlos Velo buscaba transcender o inmediato registrado no filme, o efémero, o transitorio dos traballos agrícolas registrados pola cámara, buscaba apropiarse para sempre dese mundo, convertido en arquivo permanente do real, e así chega ata nós, así chegou ata nós e permanecerá no futuro. De que maneira o transitorio fugaz permanece xa para sempre como algo, como rexistro dun momento, dun tempo e dun lugar. Isto é, entendo, que significa ver Cartelle na pantalla. En todo caso, retomando o fío da evolución do traballo cinematográfico de Velo, unha vez finalizada a Guerra Civil, nos quedáramos aí, co filme Galicia sin rematar, Velo vai vivir unha peripecia que o vai levar dun lado a outro, como dixen, sabéndose perseguido polo seu coñecido compromiso co réxime republicano. O realmente chamativo é que nesta fuxida acabará no norte de África, dirixindo un documental que vai ser empregado ao servizo da propaganda franquista, Romancero Marroquí. En Romancero Marroquí, un personaxe fundamental na producción desta película é un personaxe chamado Enrique Domínguez Rodiño. Quen era Domínguez Rodiño? Pois era un dos responsables dos estudos CEA, os estudos CEA de Madrid, un dos estudios de postproducción cinematográfica máis importantes da época, onde se levaban a cabo as labores de postproducción e de sonorización das películas de Velo. Domínguez Rodiño, por tanto, coñecía a Velo ben, e coñecía ben a súa profesionalidade. Estes estudios, os estudios CEA, por certo, estaban equipados con tecnoloxía alemana. Por exemplo, os equipos sonoros Tobis Klang Film, que foron os equipos empregados nos documentais de Velo. Domínguez Rodiño mantiña, por tanto, unha estreita relación ca industria do cine alemana. E a industria cinematográfica alemana era a máis potente do seu tempo, a marxe de Hollywood. Enrique Domínguez Rodiño aparece en Romancero Marroquí acreditado como guionista e como productor. A súa vez, previamente, Domínguez Rodiño tivera un cargo diplomático na embaixada en Berlín, onde coincideu con outro personaxe clave de Romancero Marroquí, que é Juan Beigbeder. Juan Beigbeder era un general sublevado que se puxo ao lado de Franco e que está detrás da producción desta película. Foi quen finalmente encargou Romancero Marroquí no protectorado de Marrocos. Sobre todo isto, para contextualizar un pouco de onde xorde Romancero Marroquí e por que se fai, hai que recordar o apoio alemán á sublevación franquista. Un apoio que non se limita á cuestión militar, porque este apoio tamén se estende a unha serie de acordos hispano-alemáns en materia cinematográfica. Por iso, directores tan importantes como Florian Rey, que é o director de películas como Morena Clara ou Nobleza Baturra de Cifesa, directores como Florian Rey van facer cine en Alemania nestes anos. E a estrela de cine máis importante da época, Imperio Argentina, vai facer películas con Florian Rey en Alemania nestes anos, en virtude destes acordos cinematográficos hispano-alemán, que forman parte duns acordos máis xenéricos de colaboración entre Alemania de Hitler
y a España en guerra, a España de Franco en guerra. Por iso, romancero marroquí vai contar cunha versión alemana, ademais da española. Por iso, probablemente, o que vimos aquí, Castillos de Castilla, ten un comentario en alemán, porque apareceu nunha filmoteca, na filmoteca da Berlín, a copia que vimos aquí. En definitiva, que Domínguez Rodiño, como dixen, coñecía a profesionalidade de Belo, por iso vai contratar para este proxecto. Por un lado, claro, Belo, mentres faga esta película, vai estar protegido, non o van a perseguir. Está como protegido, efectivamente, mentres dirixe esta película. Non deixa de ser un elemental exercicio de supervivencia. Pero Carlos Belo nunca tivo o control sobre esta película. Ainda que intentou otorgarlle ese tono etnográfico que tiñan as súas películas anteriores, e efectivamente, iso está aí, conseguiu-no tamén. E conseguiu imitar e conseguiu facer de romancero marroquí en parte unha película semellante ás que facía Robert Flaherty, por exemplo, non? Ainda que a idea última era facer un filme de propaganda franquista, iso está claro, un filme encargado e supervisado polo alto comisariado de España en Marrocos, que estaba alineado cos sublevados. Rematada a súa tarefa, Belo logra refugiarse na embaixada republicana en Tánxer, de ali foxe a París. Desde París volve a España por Valencia, trasládase a Barcelona, e desde Barcelona, xa ca guerra rematada, ca derrota, el síntese un derrotado, volve a Francia, e ali pasa ao campo de concentración de Saint-Cyprien, e desde ali embarca para México. En definitiva, as películas desta etapa lograron logo circular polos cineclubes. Durante o franquismo, as películas de Belo seguironse vendo, sobre todo nos cineclubes. Por exemplo, Castillos de Castilla, que vimos aquí, estivo perdida durante moitos anos ata que foi localizada na Filmoteca de Berlín, cunha voz de comentario en alemán. Cando a traducimos ao español, que se fixo no CEGAI, na Filmoteca de Galicia, diuse que era un comentario que saltaba a España franquista, efectivamente. Tamén nos cineclubes se visionou, circulou bastante polos cineclubes Felipe II e El Escorial, e sempre chamou moito a atención a voz de comentario, ese comentario en off, tamén facendo enaltecemento da España franquista, unha voz de comentario cuxo texto se atribuiu, aínda que non hai unha absoluta certeza disto, o texto atribuiuse a un dos grandes cineastas da época, un director moi interesante, por certo, que é Arturo Ruiz Castillo. En fin, o destino dos filmes de Belo nesta etapa son como unha metáfora do propio destino da República Española, co seu colapso na Guerra Civil, como se viran envoltos na espiral da historia. Pois o certo é que as súas películas levan as feridas da guerra. Non hai máis que ver os comentarios que levan as películas Galicia con comentario a favor da España republicana. Castillos de Castilla, Felipe II e El Escorial enaltecendo a España franquista. Así remata a primeira etapa de Belo, non? Nese acompañar a propia deriva da España da época. Bueno, vou a ser breve para resumir a segunda etapa, que transcorre no exilio en México. En México ten que comezar de novo, comezar dende cero, e comeza da mesma maneira que comezou en Madrid, como docente de biología, ata que pouco a pouco, con moito esforzo, logra incorporarse á industria cinematográfica. En México tamén fará cine de ficción, nomeadamente a adaptación da gran novela de Juan Rulfo, Pedro Páramo. Aquí imos simplemente a falar do documental, que foi o xénero no que máis ten destacado. Falando de comezar de novo, Belo arranca, comeza de novo en México, realizando noticiarios. Os noticiarios son esa forma de información audiovisual anterior á televisión e que conviviu tamén moitos anos coa propia televisión. Nos noticiarios teñense formado moitos realizadores, camarógrafos, editores, e así é como en 1946 Carlos Belo vai dirixir o noticiario mexicano EMA, un servicio de noticias cinematográficas de carácter oficial, para o que foi contratado polo general Azcárate. Curiosamente, o general Azcárate fora embaixador de México en Berlín, onde tivo ocasión de ver romancero marroquí, e, por tanto, coñecía a Belo, e sabía da súa profesionalidade, e sabía do interesante que fora esa película, e que Belo fora o seu director, e por iso contrata para este noticiario mexicano EMA.
O noticiario é un xénero máis versátil do que cabería pensar. Ainda que debe estar fundamentalmente achegado á actualidade informativa, tamén permite abordar temas máis intemporais, curtas ou longametraxes coas que experimentar non só cos temas, sino tamén coas estéticas, cos esquemas narrativos, e isto é o que fará velo nestes noticiarios. Por exemplo, no noticiario EMA crea distintas seccións con nomes tan significativos como México Eterno sobre arqueología e arte colonial, México Incógnito sobre xeografía e etnografía, Hombres de México sobre personalidades da historia, da arte, da ciencia. Aquí en México, Velo vai entrar pronto en contacto con outro nome clave na súa biografía, que é o productor que Manuel Barbachano. Manuel Barbachano vai encargar a dirección doutro noticiario, que primeiro se chamará Cine Revista e logo Cine Verdad. Noticiarios que van estar xa compostos por filmes de estricto contido cultural. A partir de aquí, xa co respaldo da productora de Barbachano, a productora a compañía que se chamaba Teleproducciones, Velo vai se facer cargo xa de proxectos máis ambiciosos, que van máis alá xa das entregas semanais dos noticiarios. E así xorden títulos como La Tierra del Chicle, de novo animado por ese alento, ese intento, esa intención etnográfica que lle permitía seguir co magisterio dun dos seus mestres, que era Robert Flaherty. Fará outros títulos como Pintura Mural Mexicana, sobre os grandes muralistas mexicanos da época, Diego Rivera, David Alfaro Siqueiros, José Clemente Orozco. Esta película, Pintura Mural Mexicana, vai a recibir un premio en Cannes, mención de honra no Festival de Cannes de 1953. Pero, sin dúbida, a obra mestra do documental de Carlos Velo é Torero, de 1956. Torero é unha película que adianta certas técnicas de realización que logo acabarán sona, fama e popularidade en movimentos cinematográficos como o movimento francés Cinema Vérité, ou o que en Estados Unidos se chamou Direct Cinema, ou en Gran Bretaña o Free Cinema. Son movimentos moi diferentes entre sí tamén, iso é certo, pero que teñen a súa vez cousas en común moi interesantes. Por exemplo, o apego ao realismo, non? No caso de Torero, é unha película fundamentalmente que se ocupa do seguimento que se fai dun personaxe, neste caso o toureiro mexicano Luis Procuna, tentando aquí achegar o máximo realismo, veracidade e proximidade á realidade deste personaxe. Esta película Torero tamén se construe como unha especie de mosaico, como un puzzle, que se vai conformando con pezas, con imaxes de procedencia moi diversa, non? Como por outra parte, se facían e se siguen facendo moitos dos mellores documentais. Iso que hoxe chamamos filmes híbridos, que incluso incorporan fragmentos de ficción. Pois isto, todo isto xa estaba en Torero. En Torero aparecen imaxes de arquivo recuperadas dos moitos noticiarios que o propio Velo tiña realizado. Isto é o que se vai chamando cinema de compilación, compilar, recoller, reeditar e remontar eses materiais. Isto vense facendo desde os inicios do documental, e isto é o que fixo, ni máis ni menos, esta directora soviética que mencionamos fai un momento, Skir Shur, na película Hispanilla. E que ainda hoxe, o filme de compilación está considerada o filme máis innovador, unha das mostras máis innovadoras do cine actual. Torero, a súa vez, ten novas filmacións, por suposto, novas filmacións nas que se acompaña ao protagonista, por exemplo, o día en que torea, o día en que ten faena na Plaza de Touros. Tamén en Torero hai recreación ou ficcionalización de determinadas etapas da vida de Procuna, por exemplo, da súa infancia. De Torero, podería incluso decirse que é unha sorte que se trata, finalmente, dun docudrama, porque tamén dramatiza a vida dun individuo con elementos de cine de non-ficción. Sobre o docudrama, por isto de establecer conexións, relacións con outras mostras, non? Con estas mostras audiovisuais, sobre o docudrama, moitos de nós creo que recordamos un espacio de televisión española chamada Vivir Cada Día. Efectivamente, Torero ten certa relación con iso que logo se faría aquí en España durante a transición e nos anos posteriores, que era este espazo tan, que tivo tanto éxito, que era Vivir Cada Día. Sobre Torero, o eixo sobre o que xira toda a película é, ademais, moi pouco taurino. O tema
ten moi pouco que ver co mundo dos toros, finalmente, porque o tema da película é o medo. Como se experimenta o medo e como se enfronta un ser humano o medo, como intenta superalo. Este é o tema, se ven a película, creo que se vai a poner aquí, finalmente a película vai disso, fundamentalmente. Non? A presencia de Torero na escena internacional non se limita aos premios acadados, por exemplo, na Mostra Internacional de Venecia, onde acadou un premio importante. Torero insírese, inscríbese nos movimentos cinematográficos máis avanzados do seu tempo. Fai un momento falamos do cinema de Rité, non? Pero tamén habería que relacionalo ou trazar un certo vínculo con neorrealismo italiano. Tendo en conta, isto estaría acreditado porque viaxou a México e contactou con Velo o principal promotor do neorrealismo italiano, que foi o guionista Cesare Sabatini. Sabatini é o guionista de Ladrón de Bicicletas, de Vittorio De Sica. Viaxou a México e ali contactou con Velo e con Barbachano ca intención de poñer en marcha unha película que se iba a chamar México Mío, unha película que nunca chegaría a rematarse, pero que comezaron a traballar nela. Bueno, no ano 56, e con isto xa remato, que é o ano de Torero, Carlos Velo vai a participar, non viaxa, pero sí vai a enviar un relatorio ao primeiro congreso da emigración galega que ten lugar en Buenos Aires. E vai enviar un relatorio sobre a creación do que ele chamaba o Centro Cinematográfico Galego. É un texto moi interesante que se pode consultar, creo que no Consello da Cultura Galega fixose un facsímil coas actas daquel congreso, e aí aparece este relatorio onde ele explica o que ele entende por documental, que en boa medida é o que hoxe aquí vos acabo de explicar, e aí aparecen, bueno, toda unha serie de iniciativas que, bueno, lamentablemente non se levaron a cabo, ten moito de utopía o que aí aparece, pero iniciativas tan interesantes como o que ele falaba de grupo de cineacción rural, que xa o propio nome sona como algo fascinante, non? E que nos levaría as misións pedagóxicas, que tamén eran grupos de cineacción rural, porque tamén había cine nas misións pedagóxicas. Proxectábase cine e se facían películas sobre esas misións. E xa, por último, o último que fixo Carlos Velo como documentalista nos leva a 1982. En 1982 recibe un encargo do Ministerio de Cultura Español para facer unha serie documental que se titularía Los Republicanos Españoles en México, que iba como complemento, que iba como para acompañar a unha exposición sobre o exilio que se fixo finalmente en Madrid, no ano 83. Los Republicanos Exiliados en México consta de 16 pezas diferentes, 16 curtametraxes, onde Velo intenta pois recrear ou documentar en que consistiu a presenza e a acción dos exiliados españoles en México. En fin, aí aparecen películas, inclúe algunhas películas que se viñan de atrás, porque, por exemplo, hai unha peza titulada Homenaje a León Felipe, o poeta León Felipe, que xa é unha película que Velo realiza en 1973. Aquí aparece tamén Homenaje a Luis Buñuel, unha película moi interesante, porque Buñuel era moi reacio a aparecer en pantalla, non lle gustaba nada sair nos medios, e aquí, bueno, tiña unha gran relación con Velo, desde moito atrás, desde os anos 30, vimos que se foron cruzando as súas vidas e as súas obras, non? E o último momento no que conflúen Velo e Buñuel en esta película, o homenaje a Luis Buñuel, onde aparece o propio Velo, Buñuel por suposto, e aparecen pois amigos de Buñuel da época como Julio Cortázar, como Gabriel García Márquez, que tamén aparece nesta película. Hai algún outro, por destacar unha última peza, tres pintores, onde un destes tres pintores é o pontevedrés Arturo Souto. Sobre Arturo Souto, en 1962, Carlos Velo xa fixera unha película, La pintura de Arturo Souto. Unha película que, por certo, chegou a exhibirse en Galicia, en Vigo, por noticias que temos do Faro de Vigo da época, que falan de que se exhibe unha película de Carlos Velo que realizou en México sobre a pintura de Arturo Souto, un pintor pontevedrés. Bueno, con isto remato, con esta última referencia á obra de Velo, que, como ven, remata un pouco como empezou. Empezaba con un encargo da Administración Republicana, que era la ciudad y el campo, e remata con este outro encargo oficial, neste caso, do Ministerio de Cultura. É unha especie de salto da etapa democrática da República á etapa democrática posterior á transición.
e no medio pois queda toda a peripecia cinematográfica e vital de Carlos Velo, a República, a Guerra, o Exilio, e a súa obra, que é un pouco un documento ou, en certa medida, acompaña o devir histórico do país e a propia biografía de Velo. Nada máis, gracias. Más preguntas.
felicidades por la conferencia. Simplemente una pregunta. ¿Han pensado en qué es su influencia de Carlos Alberto Sendía? Estoy pensando en la película de Oliver Lasse, O que arde, ahí hay un documento etnográfico a raíz rural. Parece ver, me tengo una opinión equivocada, ¿no? Hay influencia de verlo, no sé. Bueno, podría ser, no, nunca pensé, podría ser, claro, hay un tema de base común, ¿no? Que o mundo rural galego, ¿verdad? Evidentemente, o mundo rural galego dos anos 30 afronta o mundo rural galego do século 21, ¿no? Claro, o que arde, o mellor é aventurar moito, pero personalmente, probablemente, non sei se a mellor, pero unha das mellores películas que se fixeron en Galicia nunca, ¿sí? Bueno, creo que vai estar aquí Oliver Lasse, será ocasión de preguntarle. Aproveitando, pero efectivamente podríamos facer un análise comparativa. Vamos a ver, O que arde é unha película moi focalizada nun personaxe, é unha película de personaxe. Galicia é un documental, non é ficción. Galicia non ten personaxes particulares, hai un personaxe colectivo, entón non se focaliza tanto en persoas sino en grupos, en colectivos. Entón iso sería algo que separa unha película da outra. No fondo, efectivamente, é a Galicia rural, pois, con casi 100 anos de diferencia, claro. Sí. Bueno, decirte enhoraboa é pouco, porque realmente a túa exposición é fantástica, ¿no? Eu penso que foi un acerto engadirlle a este ciclo Carlos Velo o día 13 para a túa participación, porque, dende logo, é extraordinario. O que dís, e ademais, a túa interpretación, que eu penso que en moitas das cousas interpretas moi ben, non? Vamos a ver, eu coñezo moi ben a casa de Carlos Velo, porque vivín nela moitísimos anos, non? E vivín nela co seu irmão, con Castor, non? Castor Velo Covela. Daquela tiñamos moito tempo para falar e el tiña moito tempo para falar e falábamos, non? E contábame sobre todo as súas historias de neno, dun neno separado casi 7 anos do seu irmão maior, e cando o irmão maior foi a estudar a Ourense, o instituto, pois Castor o veía, bueno, pois casi como un segundo pai, e así se comportaba con él, porque realmente Carlos era tan extremadamente responsable que, bueno, facía moito pola educación de Castor, ¿no? A cousa é que Cartelle daquela estaba moi atrasado. O pai era médico rural e iba aos partos e iba a atender os doentes a cabalo. As dúas da mañá avisabanlle que había un parto e montaba a caballeriza e ali iba por aqueles carreiros de Cartelle. Non había carretera xeral e, de feito, o pai non tivo coche moitísimos anos despois, e para eso non podía, cada vez que chegaba a Ourense tiña que parar 100 veces porque as tacholas, as tamancas pinchaban as rodas e tiña que arranxar a roda cada vez que iba a Ourense. Fago esta introducción porque que quería expoñer Cartelle, ¿no?, na película Galicia. El tiña na casa un banco onde fiaban o liño cada vez que se traballaba e recollían o liño sementaban, bueno, o tabaco e puñan a secar o tabaco alá onde o patio da casa, e estaban moi ligados o que eran os traballos rurais da época. Ademais, o seu amigo do instituto era Eduardo e Xaquín Lorenzo, que vivían en Ourense. El cando iba cando estaba en Ourense no instituto, porque non iba e viña como faz agora, senón que estaba en Ourense durante un tempo, o seu amigo da alma, e onde pasaba todo o tempo era na casa de Xaquín Lorenzo e de Eduardo, que era o seu amigo. E estes viñan de Lobeira, ¿no? E en Lobeira, que tiñan moito contacto tamén con súa casa natal, pois os traballos e as labores do campo estaban ao lado da casa.
Ese eu interpreto, non? Que ese querer mostrar Cartelli era querer mostrar o que él viviu a súa infancia, os traballos que tiña ao lado da casa, porque ese traballo, neses traballos participaba él, porque o tiña na casa. Aparte, o pai que era, bueno, a radio era o seu sistema de recibir as novas, ¿no? E o seu pai era como moi innovador. Cando non había luz, claro, no rural, porque daquela non había luz nas casas, el tiña unha ventuiña que mandou construir cunha dinamo, que por certo viña de Alemania, e esa, con esa dinamo pois iba a unhas baterías e tiña pois unhos cables grandes de 12 voltios e alumeaba ou todo o que era a casa con esa luz propia, ¿no? Quero decir que esas innovacións que tiveron un impacto en Castor Velo, que era pois toda a súa vida a dedicou a construir cousas de, quero decir, de innovación en todo, bueno, no seu caso, no tema da química e da física, pero tamén influíron en Carlos. Quero decir que esa nenez que tivo Carlos, ese aprendizaje, tiñalle tamén en parte pois dese afán innovador que tiña don José Velo, o pai, ¿no? Vamos, 100%, por supuesto, de acordo con lo que dicen, pero quiero decir, quiero aportar este matiz. ¿Por qué? Porque ainda na casa vense restos, ¿no? de este tipo de vida que viviu Carlos na súa nenez, ¿no? Na súa infancia. Bueno, concordo plenamente, efectivamente. É unha etapa que eu non coñezo tanto, a etapa de infancia. Se me ocorre que efectivamente Carlos Velo, fillo do médico, pero ao mesmo tempo efectivamente moi achegado ao mundo labrego, ¿no? Non por ser o fillo do médico, por ter ese estatus un tanto diferenciado, deixaba de estar ao lado da xente do campo, en Lobeira, en Cartelle, e coñecía moi ben ese mundo. Comenta sobre a radio. Estábamos acordando, me chamou moita atención cando me entero de que na súa casa, o seu pai recibía o diario El Sol. El Sol era o gran diario da época, dos anos 20. Foi un diario que modernizou o país e que mostrou que pulou pola modernización do país. Entón, de aí tamén ven ese afán por estar a vanguarda, ¿no? por estar pendiente das innovacións en todos os sentidos, me dá a impresión. Sí. Bueno, moitas gracias por a conferencia e unha pregunta moi concretinha. Cando falaba desde do último documental, ¿no? sobre o exilio español en México, preguntábame eu se aí aparece justamente o autor o que se dedica en as letras galegas deste ano, o Florencio Delgado Gurriarán ou non? Sí. Son amigos, en México contactaron, sí. Tiveron relación. Sí. Vamos a ver, agora mesmo descoñezo se aparece neste documental. O certo é que Florencio Delgado Gurriarán, xunto con Carlos Velo, foron os codirectores da revista Vieiros, en México, unha revista fundamental do exilio, moi importante polos contidos, por ensayo, literatura, creación, e polo carácter visual e de diseño que ten a revista, que tamén hai a edición facsímil que está disponible. Florencio Delgado Gurriarán e Carlos Velo colaboraron nesa iniciativa da revista Vieiros de México. Hai moitas fotografías, sí, dos dous, hai fotografías dos dous tamén, sí.